Construído hai máis de 50 anos, a reforma do CEIP Castelao de Rianxo antollábase a todas luces necesaria. De aí que a Consellería de Educación decidise realizar un proxecto de rehabilitación integral para corrixir as eivas xurdidas ao longo de todos estes anos. Esta mañá o conselleiro Román Rodríguez visitaba as instalacións para coñecer de primeira man en que vai a consistir a actuación, na que a Xunta prevé investir algo máis de 1 millón de euros. Segundo anunciou, as obras prevense licitar no primeiro trimestre de 2023 e incluirán, entre outras actuacións, a impermeabilización exterior do edificio mediante a instalación dun sistema de illamento térmico, a reforma da cuberta, así como a sustitución das fiestras. Protexer todo o que son as paredes exteriores cun sistema que se chama sistema SATE, que xenera un gran confort térmico, un aislamento térmico, cambiar tamén as cubertas e cambiar as ventanas. Estamos a falar de 111 ventanas que vai supor todo isto, que as envolventes do edificio queden como novas, para entendernos, cunha gran capacidade de aforro enerxético e cunha gran capacidade de aillamento, co cual a mellora do confort, como xa dixen, vai a ser sustancial. Dende o Concello mostraron a súa satisfacción por este agardado anuncio, que virá a satisfacer unha bella demanda da comunidade educativa deste centro. Agradecerlle ao conselleiro a súa presenza porque de alguma maneira certifica que se vai acometer esta importante actuación para xustalo aos tempos e poñelo ao día. Por tanto, temos que parabenizar tamén a paciencia tamén ás veces da comunidade escolar porque lle chegou o seu turno, a súa quenda para realizar estas obras que no colexio con máis alumnado de Rianxo vai ver cambiado totalmente a súa fisonomía ao longo do ano vindeiro. As previsións de educación pasan porque as obras poidan iniciarse antes do remate do verán, compatibilizando os traballos co propio desenvolvemento das clases, interrompendo o menos posible a actividade lectiva.